Pregunta, porque creo que é a que máis nos implica a todos e que máis nos interesa, como evitar ser vítimas dun ciberataque. Pois a resposta é difícil. A realidade é que cada vez estamos máis conectados e iso implica que hai máis riscos de que podamos sufrir ataques que intenten obter a nosa información, e a resposta é que hai que estar atentos e sobre todo que sempre se intenta para as vítimas pois xogar con acelerar, que reciban unha resposta inmediata, intentan forzar que respondamos moi rápido sen pensar moi ben se lle estamos dando clic a un enlace que non é moi axeitado para nós. É simplemente verificar se nos escriben, nos envían un mensaxe de pasou algo na nosa conta bancaria, pois verificar, chamar directamente ao banco e comprobalo, porque así sí que temos a certeza de que estamos falando con eles de verdade. A resposta sería ter as nosas aplicacións actualizadas e non responder instantaneamente, senón que pensar un poquinho a quen estamos respondendo. Alberto, falas de aplicacións. Hai que entender que os maiores calotes ou están aumentando os calotes os que entran a través dos nosos teléfonos móviles. Esta a nosa principal, digamos, vulnerabilidade fronte aos ciberdelincuentes. En realidade, en todo o que estamos conectados, dentro do noso correo electrónico, a nosa conta, as credenciais da nosa conta bancaria, as aplicacións, as mensaxes no móvil, en todos os factores que podamos ter un acceso a que alguén nos envíe unha mensaxe, incluso por teléfono, non? Moitas chamadas que podemos recibir intentando pois acceder a datos privados nosos, facéndonos preguntas, facéndose pasar por a compañía eléctrica mesmamente. Todas esas opcións pois son fontes de ataque que podemos recibir. Estades notando os expertos que está cambiando o modus operandi dos ciberestafadores ou dos ciberdelincuentes, ou que está vendo algo que sexa moi novidoso, non sei, por exemplo, a través da inteligencia artificial? Desde a miña experiencia, que estou máis centrado nas técnicas criptográficas que se aplican, non tanto nos ataques no día a día que van ocurrendo, pero o que sí que podo dicir é que todas estas tecnoloxías de deepfakes e de inteligencia artificial están aparecendo como unha maneira pois, de intentar confundirnos, digamos, de pois, facerse pasar por nosos familiares, coller datos da nosa voz. Todas as tecnoloxías van facer que sea moito máis difícil saber se estamos falando cunha persoa que nos coñecemos ou realmente é un ciberdelincuente que nos está intentando enganar. Por lado positivo, nós tamén temos acceso a esas tecnoloxías e podemos utilizar para defendernos. Alberto, comentas que ti eres especialista en unha materia moi concreta da ciberseguridade. Contanos un pouco en que traballas e cal é o teu día a día e como nos protexedes os expertos e especialistas. Pois eu son investigador na Universidade de Vigo, no Centro de Investigación Atlantic, e traballo en concreto nunhas técnicas criptográficas que nos permiten protexer a información do noso día a día. Como vos dixen, realmente a nosa maior debilidade é a enxenería social, intentar enganar os usuarios para que den as súas credenciais. En concreto, por exemplo, agora mesmo, de feito, agora mesmo está habendo un congreso cibergal en Galicia, en Santiago, e estivemos onte tendo unha mesa redonda acerca do proxecto Propagate, no que estamos colaborando coa Axencia Tributaria para engadir unha capa de seguridade no acceso ás bases de datos e que se poida utilizar mellor a información para diseñar mellores políticas públicas, pero sen vulnerar a privacidade dos cidadáns do país, digamos. Alberto, falas de métodos criptográficos. Como se traducirían eses métodos ou en que consiste na práctica exactamente ese xeito no que facedes a criptografía das empresas ou da seguridade das empresas ou dos datos das empresas, entendo? Pois é unha palabra un pouco complexa, se non se escoita moi a miúdo, entendo perfectamente. Realmente son uns algoritmos como poden ser os de inteligencia artificial, pero é como se nos meteramos os datos nunha caixiña e só nós temos esa chave. Só a persoa que ten a chave pode abrir a caixiña e sacar os datos. Pois nos traballamos en caixiñas que nos aseguramos de que ningún atacante pode entrar nesas caixiñas e que só esa persoa que ten esa chave para abrir a caixa poda ter acceso cando necesita eses datos. Esa sería a forma, penso, de máis alto nivel para poder explicar un pouco como sería. Pois Alberto Pedrouz, investigador en ciberseguridade e formación tamén de ciberseguridade, moitísimas grazas por atender a chamada do Bos Días e a seguir traballando moito con esas chaves, que se peche por completo todas as vías polas que entran os ciberdelincuentes e os ciberestafadores, que al final é beneficio para todos, porque todos
temos esa vulnerabilidade cada vez maior. Moitísimas grazas, Alberto.